En relación con Portugal, ¿cómo era, bueno, o trato con eles? ¿Había contacto? ¿Cada un vivía na súa parte? Vamos a ver, é unos anos que levo de vida, o trato con Portugal. En primeiro lugar, o trato que facilitan eles hacia nós, sempre moito mellor con nós hacia eles. Ibas a Moimenta, ou ibas a Fontes, ou a Paramio, e eles desfacíanse contigo. Muito máis tratables, máis afables, máis dados a axudarte, sin embargo, nos cueles, pois, completamente distinto. E isto, trasladado á Guardia Civil e aos guardiñas, unha diferencia abismal. Bueno, é que os guardias vían a un portugués, madre mía. Sin embargo, tú ibas a Moimenta, e os guardias, os guardiñas, igual te vían ali na cantina ou no bar, falando contigo, tratándote ben. Despois, pois supoño que de acordo coa política, pois hubo momentos en que ibas e traías 5 kilos de café e non pasaba nada, e outras veces ibas e a quitábatos, ou intentaban quitártos. Eu non sei se fai isto moi largo, teño unha anécdota, de unha ocasión, bueno, pois eu entón estaba ainda no seminario, tiña 17 ou 18 anos. Bueno, fui a Moimenta, fomos outros dous ou tres, viñamos da Moimenta para cá, eu acórdome perfectamente, traía 5 kilos de café. Cando de diante de nós viña un tipo montado nun burro, bueno, nos máis rápidos, cando fijamos, si é un guardiña, me cago, tal, si é un guardiña, claro, os outros dous que iban comigo a escapar. Digo, pois eu non escapo. Digo, se non chego a casa, le decís ao meu pai que fui para Viñais. Bueno, pois efectivamente, eles polo monte arriba, eu cheguei donde o tipo que iba no burro, buenos días, ai, tal, digo, dermisende, que le vai? Le digo, levo 5 kilos de café. Teño que tirarlos. Digo, que tens que tirar? Por qué? Digo, pois sí, porque é contrabando e tal. Digo, bueno, pois ti mesmo. Digo, pero fui a botarme mal o paquete, dixele, no, o paquete, co paquete vou eu. Digo, se quer levar o café, ten que levarme a mí tamén. Claro, o tipo xa me mirou así como dicindo, joder, co chulito este, tal. Digo, non, non é así de fácil, no, pois vai á cadea para Viñales. Entonces en Viñales, pois, bueno, era onde había, supoño que había cadea, que había, pois, unha especie de calabozo, ou que for. Digo, pois ten que levarme a mí. E, bueno, pois ao final, pois o hombre dixo, ah, vai alá, o galego, vai alá e non volva. O sea que, fíjate tú, 5 kilos de café, que contrabando. Pero o trato con eles, sobre todo eles hacia nós, moito mellor que nós hacia eles. É o criterio que tiño eu e me parece que é o que había entón. Preguntarei tamén do lado portugués a ver que opinión teñen ao respecto diso. Porque tal vez, imagino que dali traían café, non era un contrabando, es decir, era comprar cousas para casa realmente, Claro, era non cousas. Claro, era. ibas a traer café, era a cousa de ir. Porque, bueno, coño, pois era unha novedade, aquí non salías a parte ninguna, pois ibas a Portugal, bah, pois tú en Portugal. Bacalao e a café. Houve outra época en que, bueno, o tabaco, pero claro, o tabaco, eu non iba a comprar tabaco porque nunca fumei. Entonces, era si traías un paquete para regalar, que outra cousa, por nada. E a contrabando aquí, pois hubo contrabando, pero eu creo que non, enganado sobre todo. Enganado, pois hubo contrabando. Unhas veces era dali para cá e outras veces da cá para lá, porque dependía das circunstancias e dos momentos. Os portugueses viñen aquí a comprar algunha cousa para Sí, levar. sí. Sí, os Que portugueses aquí levaban? viñan, eu creo que o que máis compraban, por exemplo, na época da matanza, o pimento. O pimento levábamo de aquí. Non sei se é que eles o tiñan moi malo
ou que non o tiñan. Eles viñan na época, no inverno, era o que máis levaban de aquí. Aquí vendían quilos e quilos de pimento. Zapatillas, muchísimas zapatillas e calcetines marcharon de aquí para Portugal, muchísimas. Pois non sei que outras cousas... Claro, xa te digo que dependendo dos momentos históricos e das circunstancias que había, pois eu non sei, eles surtíanse do que traían das colonias, entonces pois o que non trouberan dali. A mí me parece, non, seguro, que a vida dos portugueses estuvo os peldaños máis baixa sempre que a nosa. Ahora mismo, se te fijas, pois non sei se porque ainda ten máis ganadería ou porque é, tú ahora mismo das unha volta por el Mixente e ves as calles máis ou menos limpas. Vais ao Seibe ou a Mofreita e están as calles cheas de merda de vaca, de pallas, de aperos de labranza postos en cualquier sitio sin colocar, o sea que, sin embargo, os terrenos teñemos moito mellor preparados que nós. Castañeiros dá gusto ver como estén. Teñemos arriba e abaixo labrada a terra e arriba podados, dá gusto, claro, así teñemos castañas superiores ás nosas.